O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijó avanzou hoxe na rolda de prensa do Consello o incremento dun millón de horas de servizo de asuda no fogar a persoas en situación de dependencia, acadando así o 100% da atención dos solicitantes. Logo de precisar que esta medida vai destinada a 220 concellos e a 7 man comunidades ou agrupacións de municipios, chegando a casa de 19.000 persoas que se beneficiarán do servizo de asuda no fogar. Feijo explicou ademais que o orzamento inicial do que se dispuña este 2016, que ascendía a preto de 50 millóns de euros, se suman agora outros 6 millóns, superando así os 55 millóns de euros destinados a este fin. Avanzamos cara ao noso objetivo de que ninguna familia galega quede sen fogar por razóns estrictamente económicas. Oxe, melloramos un dos instrumentos fundamentais que é o bono de alugueiro social. Incrementamos aproximadamente entre o 30 e o 40% a renda que vai a financiar a Xunta de Galicia para aquelas persoas que eh, teñan dificultades para manter a súa vivenda habitual ou o seu aluguer. Incrementaramos ata 200 euros a xuda mensual que reciben os residentes dos sete concellos urbanos máis importantes de Galicia e, ademais, hai un amplo número de concellos que suben de 150 a 175 euros o mes para financiar eh, esta axuda que damos ás familias galegas. E, por último, seguimos mellorando a atención á dependencia. Incrementamos o servicio de axuda no fogar ata acadar o 100% das solicitudes. Isto supón que aumentamos en un millón de horas nos do axuda no fogar e que damos resposta a algo máis de 6.000 galegos ou galegas que están pendentes de esa axuda no fogar. E, a tal efecto, vamos a conseguir que o 100% das persoas personas que estaban en, dependendo de unha axuda ao fogar o podan ter e que haxa un profesional que acuda aos fogares destos dependentes e eh, os podan cuidar, os podan atender durante eh, a xornada laboral. Con este obxectivo nos vamos acercando ao obxectivo da legislatura, que 50.000 personas no ámbito da dependencia atendidas na comunidade autónoma. O titular da xunta garantiu o compromiso de continuar incrementando a atención aos dependentes e chegar neste 2016 ás 50.000 persoas atendidas. Compre destacar que máis de 42548 dependentes están sendo atendidos na actualidade, cando en 2009 eran 14000. En 2009 o 75% das 14000 persoas atendidas percibían unha prestación, agora inverteuse esta proporción e son atendidos por servizos profesionais cerca do 77%. Por outra banda, Alberto Núñez Feijó avanzou tamén un incremento de ata 200 euros mensuais ás as axudas do bono alugueiro social e de ata 600 euros á axuda única para gastos de formalización de novos contratos. Nun primeiro termo, Feijó precisou que, ademais deste incremento de 200 euros para os contratos formalizados nas sete grandes cidades galegas, tamén se incrementou o importe mensual da asuda noutro amplo grupo de concellos, nos que a subvención mensual será de 175 euros, Entre estes concellos atopanse o de Boiro, Noia, Padrón e Ribeira. Compre subliñar tamén que no resto de concellos galegos a axuda continuará a ser de 150 euros mensuais durante un período de 12 meses prorrogables por outros 12. Vamos a crear 99 prazas de administrativos para traballar nos centros de educación infantil e primaria. Destas 99, 66 son prazas totalmente novas, nova incorporación, e o resto son prazas de readscrición. Esta medida beneficiará os centros educativos con máis de 400 matriculados ou os centros educativos con 350 matriculados, pero que dispoñan de transporte e comedor para a xestión de estos servizos. Ao longo da súa intervención, o titular da xunta incidiu en que outra das novidades é o incremento de 450 a 600 euros do importe de axuda única, que se concede para os gastos derivados da formalización de novos contratos do alugueiro ou para o pago de atrasos no caso de permanecer na vivenda o seto do procedimento judicial de desafiuzamento. Por outra banda, destacou tamén que se amplía o colectivo de posibles beneficiarios do bono de alugueiro social xa que se incrementa con aquelas persoas que, tendo sido beneficiarias do programa Aluga, lle rematara o período máximo polo que se lles concede a Asuda nos nove meses anteriores á data da publicación da correspondente convocatoria. O presidente galego destacou tamén a aprobación da modificación da relación de postos de traballo do persoal de educación para dotar dun auxiliar administrativo os centros de infantil e primaria. Deste modo, cúmprese un compromiso adquirido no debate sobre o estado da autonomía, unha vez que mellorou a disponibilidade económica da xunta. Feijo precisou que os primeiros colesios que se van beneficiar desta medida serán os que teñan matriculados a 400 alumnos ou máis, así como os que teñan 350 ou máis alumnos, sempre que dispoñan de servizos complementarios de transporte ou comedor.